Con gran presenza de afeccionados nas bancadas de Barraña, aproveitouse os prolegómenos do inicio do encontro para renderlle un homenaxe ao Club de Remo Cabo de Cruz, polos éxitos acadados ao longo da presente tempada, na que ademais está de aniversario, ao cumprirse 40 anos dende a súa fundación. Ademais de directivos de ambos clubs, no acto tamén tomaron parte o alcalde Xon Xosé Dieste, así como representantes das principais firmas comerciais que patrocinan o Club de Remo Cabo de Cruz. Tralo pitido inicial, os dous equipos fóronse a polo partido. Saíu máis enchufado o Céltiga, que aproveitou os erros na saída de balón do Boiro para crear as primeiras ocasións. Aínda non ían transcorridos nin 5 minutos de encontro cando chegaba o primeiro tanto para os visitantes. Un auténtico golazo. Jacobo Millán fíxose cun balón en medio campo e de potente disparo, vendo que o gardameta local estaba adiantado, logra introducir o balón na portería, ante a sorpresa da grada e tamén do propio porteiro, que non é quen de despexar o esférico. Era o 0-1 no marcador. O Boiro debía remar de novo contracorrente, pero quedaba aínda moito tempo. Tocados polo gol, os xogadores boirenses fóronse a polo empate. Nunha boa combinación entre os homes de ataque chegaría o tanto local, e foi Changui, quen senón, o encargado de poñer as táboas no marcador, cando ían transcorridos 20 minutos de partido. A partir de aí chegaron os mellores momentos dos boirenses, que dispuxeron das mellores ocasións para aumentar o seu casilleiro. Neste tempo producíronse tamén as xogadas máis polémicas, que foron moi protestadas dende a bancada, con varios foras de xogo rigurosos. Pero antes do descanso os isleños volverían a adiantarse. Foi despois dun saque de esquina, un balón prolongado ao segundo pau e rematado por Capi. Xa non había tempo para máis. Tralo descanso os boirenses fóronse arriba, dispoñendo de numerosas ocasións para facer o empate. Pero esta vez non puido ser. Non houbo épica e o marcador xa non se movería nos segundos 45 minutos. O Boiro deixaba unha boa oportunidade para engancharse de cheo aos postos de privilexio, vendo ademais truncada a súa xeira de últimos resultados, con 3 vitorias seguidas. Na clasificación ocupan a 8ª praza con 13 puntos no seu haber. Na próxima xornada mediránse coa Londras.